Boas. Pois iso, ando preparando aquí a guitarra que se vai a montar no curso de Bonobo. Estou nunha das partes máis complicadas, que é a unión entre a pala e o mastro. Para facer a unión esta hai como varios métodos. Por un lado pode ser unha peza sólida de madeira recortada a ángulo, que é un pouco máis sencillo, o que pasa que dá moita lata logo preparar que quede a parte da pala que quede lisa de todo. Por outro lado pode facer o mesmo, pero un laminado, como este mastro, que son 3 pezas unidas. Entón, iso, prepárase cada peza, prepárase o ángulo, logo encólase, e logo prepárase outra vez a pala e a superficie do mastro. E logo hai outro método, que é o que estou facendo eu, que ten tamén varias variantes, que é preparar por un lado o mastro nunha soa peza, logo prepararlle un corte e logo encolar a pala, e despois darlle antes ou despois darlle a superficie da pala, neste caso a que vai dentro do mastro. Hai outra variante que vai a pala no claviceiro, que vai por fora encolado. A mí gusta un pouco menos, pero a superficie de encolado aí fora non vai tan protexida, entón, bueno, pois eu estou facendo desta maneira. Agora iso, estou preparando a superficie esta de aquí, cepillo, trencha, con limas. O que se trata é que quede esta parte, que é a parte da unión, que quede lisa, perfecta, ao mesmo nivel que o mastro. E nada, unha vez estea, pois tirar o diapasón, e ao estar encolado aí, pois a superficie encolado pois tamén aumentará a rigidez da unión e esas cousas. Eu creo que un método bastante bo, bastante rápido. Agora mesmo iso é co que estou preparando estes días. Iso, se queres apuntarvos ao curso, será para finais de maio, primeira semana de xuño, montaremos esta. Se me dá tempo prepararei outra para que se poida montar para que poida cada persoa traballar un pouco máis, e logo pisar máis a práctica individual e a teoría e toda a historia. Vemos.